O Grupo Socialista exixe na Diputación un mando único para todos os servicios de emerxencia da provincia de Ourense. A diputada Eva Pérez Gamote defende que a Diputación pois elabore de medio ano ese plan integral de emerxencias que integra os bombeiros comarcais e os GES baixo unha coordinación unificada. Eva María Pérez Gamote, diputada do PSOE, moi bons días. Hola, moi bo día. Un placer que estés conosco no estudio falando dun tema que presentache hai uns días na Diputación, non? Sí, esta moción pois presentámola, registrouse fai uns días. A ver, te acercas un chisquiño ao micro. Ai, perfecto. Pois sí, como decía, esta moción presentouse fai uns días na Deputación e, bueno, crendo que era un tema de absoluta, pois ahora mesmo que está sobre a mesa, non? A raíz dos bombeiros comarcais que presentan, pois bueno, que van a ir a unha folga. E despois tamén pois, recollendo os GES, non? Entón, bueno, aquí o que se trata con esta moción, o que se persigue é intentar construir pois, un plan integral, non? De emerxencias na provincia que, bueno, que supere un pouco esa fragmentación que temos, non? Porque, como ben di na moción, como recollemos, por un lado están os bombeiros comarcais, non? De Verín, Xinzo, Valdeorras, Verín, Xinzo, Valdeorras, faltame un... E Carballiño, perdón. E por outro lado, pois están os grupos de emerxencias supramunicipais que dependen dos concellos, non? Entonces a nosa proposta non se trata de, o obxectivo non é centralizar por centralizar, non? Senón garantir que cada recurso que temos disponible pois estea completamente integrado, poida haber un mando único coordinado e que non cada un pois dependa de un sitio. Sobre todo porque cada vez que hai un lume a situación é dramática cando se chega aos povos. É unha situación de contrarreloxo, hai que actuar rápido. Se non estamos debidamente coordinados, Eva, non podemos optimizar os recursos que temos, non? Sí, así é. Eu creo que, bueno, que nos deixou os lumes do verán pasado foi nunha evidencia pois dunha falta dunha planificación previa, non? E en si dunha aposta decidida por un sistema pois dunha titularidade municipal directamente, pero que ten que estar forte e estruturado, e creemos que neste momento pois non o está. Entón ese pois é un pouco o noso sentir desta moción, e entendendo despois tamén bueno, facerlles chegar que os bombeiros, os GES, non, como persoais e profesionais da materia, pois cando a xente pois reivindica, non, un pouco fala do que é o sistema, de como está estruturado, eles mesmos pois lle transmiten, non, que non está ben. Entonces, evidentemente, entendendo que son os profesionais do sistema, pois teñamos que facer algo máis. É dicir, que os membros dos GES tiñan que estar, digamos, ou se dependen dos concellos, non? Pero vos entendendes sí, que deberían ter un mando único na provincia, non? Sí, os GES xurdiron como unha resposta a unha necesidade real, non, naquel momento, pero, bueno, foron derivando cara a un papel pois un pouco máis funcional, ambiguo. Entonces é verdade que non teñen todos, non cumplen todos, non fan todos as mesmas funcións dependendo de que concello. Entón, pois, bueno, nos entendemos que eles sí que fan funcións propias de bombeiros, pero, sen embargo, pois non contan con un marco organizativo laboral que, bueno, que tal actividade require, non? Entón, pois, se eles fan esas funcións, nos entendemos que teñen que estar integrados pois no consorcio do cal depende da Deputación. Demandas a que se elabore un plan estrutural, un plan, digamos, integral de emerxencias, non? E a partir de aí poder traballar baixo un mando único. Pois eso, é un plan integral, non, que para toda a provincia, que sexa único e que abranga todos os servicios de emerxencias e que isto que faga sea pois, unha actuación conxunta. Entón entendemos que con eso, pois ao final vamos a ter pois un mellor servicio do que temos neste momento. Hai un ano, no verán do 25, foi tremendo o lume que tuvemos na comarca, de consecuencias devastadoras para todos os concellos. Non queremos que se repitan esas situacións. Pase que non é fácil de evitar que o monte arda, Sí, bueno, esta moción máis que nada non estamos a falar tanto o mellor pois dos bombeiros forestais, non, que tamén entendemos que tamén teñen, bueno, moitas eivas, non, nese campo. Esta centras un pouco máis nos povos, porque realmente os GES e os bombeiros o seu marco de actuación, non, as súas competencias son directamente no núcleo de poboación, e vendo como ese monte está metido dentro dos povos, pois un pouco que temos que previr, non, e garantir que eso non volva a acontecer. Entón, pois un pouco, eu creo que sempre, como digo sempre que temos vontade na política, pois as cousas se poden mellorar, non, e non quedarnos no que xa temos, senón darlle unha saída moito máis estruturada, moito máis coordinada
e moito máis eficaz, co que xa temos. Hai un ano, vímolo en distintos concellos, alcaldes, alcaldesas como a ti, van sobre intentando apagar o lume, botando unha man. Hai quen pode pensar que van para a foto, pero eu vin alcaldes realmente moi afectados porque vea como lle harían as casas aos veciños, Sí, eu aquí é verdade que eu quero, facer todos os alcaldes e alcaldesas, que non quedou naide atrás, así o digo, porque así o sentín, cada un no seu territorio, cada un no seu lugar. É verdade, que, ao final, como falamos sempre, non, os medios, as informacións e todo, pode facer que un estuvo máis ou menos, pero eu sí que son consciente de que todos e todas, ao final, botaron unha man desde onde poideron. Eu, fixen o que puiden tamén naquel momento, ni máis ni menos. Sí que é verdade que, estivemos moito no territorio, porque que non podía ser de outro xeito. Nese momento nos vimos, moi... A verdade que foi un momento duro e difícil, pero a verdade que creo que a todos e a todas nos preocupa o tema dos lumes, e aquí creo que ninguén se queda atrás. Bueno, pois Eva María Pérez, diputada socialista, ata hai un par de meses, xa levas dous meses, casi que tres. O domingo fai 3 meses non, 2 meses, tres. O 6 de marzo. O 6 sí. Exalcaldesa, como están as cousas por Vilar de Bos, desde que deixache ese sillón municipal? Vilar de Bos segue na súa rutina, ca seus proxectos, agora mesmo, executando moitos deses proxectos que xa quedarán reflectidos, que quedaron xa feitos, pero entendo que a alcaldesa segue tamén, a nova alcaldesa de Vilar de Bos, Tamara Balboa, segue na mesma liña de traballo, proxectos para sacar a Vilar de Bos adiante. Bueno, eso é do que se trata, Así é. Vilar de Bos tamén existe, e Vilar de Bos é un concello fermosísimo. Por suposto que sí. Eva María Pérez Gamote, un placer que estuveras uns minutos conosco no programa falando deste tema que vas a defender no próximo pleno da Diputación, a propósito de que haxa un mando único para todos os servizos de emerxencia na nosa provincia. Pedides algo moi razoável, que ese mando integre a todos os bombeiros comarcais e tamén os GES, os grupos de emerxencia supramunicipal, que está moi ben, pero que a veces non sabemos por onde van os tiros. Moitísimas gracias. Así é. Gracias, bo día para todos.